estamos todos un pouco fastidiados. Eu teño a voz fatal, entón espero que poder... Vou ser breve, menos mal, porque non podo falar moito. Eu vou ler un texto de Isaac, tamén tirado do mesmo libro que correu Carme, o seu texto, que a súa vez, según a nós, grazas a Mariby Villaverde, é un texto que me pareceu tamén moi significativo, e por iso quixera dicirlo en voz alta aquí. E así. Os galeguistas que quedaron aquí tiveron que padecer 40 anos de machaqueo, e queiras que non, 40 anos co franquismo encima, termina metendolles o franquismo dentro das conciencias. Este é o problema. Non había máis remedio. Eu comprendo que non había máis remedio que facer un galeguismo culturalista, que contrastaba naturalmente co galeguismo que había en América, sobre todo en Buenos Aires e en México, que chocaba, indubidablemente, como chocou Castelao coa xente de aquí. Non tiña máis remedio. Desgraciadamente, iso se está padecendo ainda hoxe. Desgraciadamente, aquí non tivemos ni sequera unha revolución dos carabéis. Aquí, os mesmos que entraban no franquismo, colaborando, cambiaron as ideas. Antes eran dictatoriais, logo fixeronse demócratas, ata que quixeron facerse centristas, aínda que non o creen ninguén. Tamén se fixeron galeguistas cando eles estaban perseguindo o galeguismo. Esta é unha historia moi negra. Castelao, verdadeiramente, aínda hoxe é dos políticos, porque hai que dicir que é un político, non só un artista. Un artista tamén se quere, é un médico, é isto e outro, pero fundamentalmente é un político. E ningún político, ningún outro político da República segue tendo tanta vixencia como a ten el. E é que as ideas de Castelao non eran unhas ideas simplemente para Galiza, eran unhas ideas para resolver os problemas que se están discutindo hoxe. Está vendo el, máis claramente, hai 50 anos, como ten que resolverse o problema das nacionalidades, con máis claridade do que se está analizando hoxe. Moitas grazas.